demasiado ben, non? Porque o BNG é un partido tamén que constantemente, igual que pode facer o Partido Socialista, pedimos que se protexa a leite, que se protexa o sistema lácteo do noso país, pedimos que se protexa o naval do noso país, pedimos que se protexa o sector do automóvil do noso país, non vamos a pedir que se protexa o sector do carbón tamén. Eu entendo que sí, eu non teño ningún problema, todo o contrario, en que o goberno de España aprobe un decreto para protexer o carbón do país. Me parece lógico incluso, non? Claro, no que discrepo e no que temos que conseguir desde esta comarca que non seña así, é que eso se pode facer, pero non se pode facer a costa de perxudicar a outra zona do país que é Ferrolterra, non? Aí o que temos que conseguir, e está o alcalde das Pontes, o alcalde de Cerceda, o conxunto de alcaldes desta comarca, os nosos diputados en Madrid están traballando para que eso seña así, é que o decreto, manténdose e primando o carbón nacional, pero que o goberno de España contemple tamén, a través dese decreto ou a través de outro tipo de medidas, que contemple solucións para esta zona. Unha apuntaba o alcalde das Pontes, e moi fácil, é decir, mire, aquí unha parte da corriente que se produce a través das centrais térmicas queimando carbón, pero outra parte se produce a través das fontes de enerxía alternativas, da eólica, da hidroeléctrica. Son enerxías moi variables, a determinadas horas do día producen moito e a outras horas producen moi pouco, non? Bueno, pois, fagamos unha cousa, que o carbón nacional que queiman as centrais térmicas de Castela, por exemplo, ou de outras zonas do país, produzan unha base continua de enerxía, e que as de carbón de importación, Ferrolterra, Andalucía, que tamén ten o mesmo problema que ten Ferrolterra, e outras zonas, que esas sean as que produzan cando as renovables baixen, e que, polo tanto, teñan que ter unha reserva de carbón sempre nas Pontes, ou en Meirama, ou en Andalucía, para entrar en funcionamento nun momento determinado. Así, a Endesa lle obligamos a ter carbón aí, os transportistas poden traer carbón do Porto hasta a propia Endesa, e solucionaríamos o problema. É unha... bueno, unha vía de salida, pero pode haber outras. Entón, eu confío en que ao final o goberno, eu creo que vai a ser sensible a isto, e que ao final se atope tamén alguna, bueno, pues eso, alguna vía de salida para que, insisto, protexendo o carbón nacional e protexendo aos mineiros, aos miles de mineiros que viven do carbón nacional en outras zonas do Estado, que entendo que teñen dereito a elo, pero tamén nesta zona se poda atopar unha solución que nos permita manter, primeiro, o transporte cunha actividade importante, cunha actividade comparable á actual, e tamén ao porto exterior cunha actividade que seña defendible e que non implique a perda de postos de traballo. Vamos a hablar de un tema que é importante para cualquier concello, como é o plan general. Desde o Concello de Fene está trabajando en un novo plan general, ya que a última aprobación data del 2003. En que situación se encuentra o novo plan? Bueno, tiñamos en Fene un problema importante co plan xa de ordenación municipal actual, porque, como ben decías, era un plan que se aprobou a primeiros do 2003, pero que realmente viña dando ano 98 xa, e que, bueno, que non estaba adaptado á lei do suelo, ahora quedaría tamén sin adaptar ao plan de ordenación do litoral, e non estaba, en definitiva, non recollía pois toda a modificación legislativa que houve despois de que se aprobou ese plan. E, ademais, de eso, o propio plan tiña problemas en sí, non? Pois determinadas áreas de planeamento dentro do pobo que eran imposibles de realizar porque comprendían moitas vivendas habitadas, zonas verdes que tamén o propio plan pois prácticamente facía inviables poder desenvolver, nas parroquias, fundamentalmente nas de Sillobre, Limodre, Magalofes, esas tres, pero en xeral no conxunto das parroquias, pero en esas tres especialmente, o plan de urbanismo recollía moitos terrenos urbanos non consolidados, terrenos que realmente deberían ser solo de núcleo rural e que ao ser urbanos non consolidados impedían constantemente que o Concello ou calquera outra administración lles pudésemos dar auga, alcantarillado, porque según día lei nese tipo de terrenos son os veciños os que terían que pagar os servicios, non? Bueno, pois para todo eso, para adaptar o plan de urbanismo á nova legislación, ao novo marco legislativo, para poder calificar os terreos das parroquias e do casco urbano de Fene como se merecen e poder darlle servicios aos veciños e veciñas, para poder ordenar un pouco mellor o crecemento urbano de Fene, nos prometimos na campaña electoral aprobar un novo plan xeral de ordenación municipal. Cumplimos esa promesa, conseguimos os cartos, máis de 200.000 euros da Xunta de Galicia para poder facelo, sacamos a concurso o ano pasado, este ano adxudicamos e a día de hoxe o que temos, bueno, pois estamos a piques de poder presentar o documento inicial. O documento inicial non é un plan de urbanismo no que diga como vai a quedar cada parcela. O documento inicial é un documento no que se fai unha diagnose de como está o pobo neste momento
y criterios xerais para crecer, ¿no? Bueno, pues qué zonas en xeral vamos a proteger, hacia qué zona se va a orientar a expansión urbana, o que yo decía un momento, por ejemplo, pues en estas parroquias de Sillobre, de Magalofes y de Limodre, también Barallobre, Maniños, Perlío, Fenis, San Valentín, qué suelos que antes eran urbanos, pues zonas que ahora van a poder ser suelo de núcleo rural para que los vecinos puedan construir libremente y les podamos dar servicios también libremente. Bueno, ese documento tiene que estar presentado a finais do mes que ven aproximadamente. Nos o falaremos con los grupos políticos o falaremos con las entidades y a partir de ahí empieza o meollo xa, non? E o importante, que é a primeira redacción do plan de urbanismo, é dicir, coller o concello parcela a parcela e pintar parcela a parcela en que condicións vai a quedar cada solar e cada propiedade que ten cada particular do concello. Esa primeira borrador do plan de urbanismo, esa aprobación inicial, que como se chama técnicamente, ten que estar presentada en xullo do ano que ven, en xullo do ano 2011. A partir de aí virá a fase de alegacións e posteriormente se aprobará definitivamente. Nos, en todo caso, a vontade que temos é que seña un plan que lle vaya aos cidadáns e, polo tanto, vai ser un plan que nos vamos a falar intensamente con todos os veciños, que vamos a dialogar con eles e que vamos, obviamente, a escoitalos para poder aportar e incorporar ao plan todas aquelas suxestións que técnicamente señan posibles e señan viables. Polo tanto, bueno, eu creo que é unha das cousas máis apasionantes que un concello pode facer, porque supón pois pintar e diseñar o futuro deste concello, ver como crece e tamén trazar as posibilidades que temos de futuro, por exemplo, pois contemplando o chan industrial ou contemplando tamén medidas que nos permitan medrar e que nos permitan camiñar cara adiante, non? Será algo que nos levará o seu tempo, pero que nos permitirá deixar un pouco mellor do que temos este momento e que, en todo caso, bueno, pues cumplir unha das promesas electorais máis fortes que nos tiñamos cos cidadáns. Pues esperamos que así sea. Alcalde de Fene, Iván Puentes, muchísimas gracias por haber estado aquí en Espacio Abierto y, lo dicho, que pronto el Concello cuente con un plan general. Muchísimas gracias, muy buena tarde. Y a vosotros, a ustedes, espectadores también, nos volvemos a ver el próximo día aquí en Espacio Abierto. Muy buenas tardes.